Pois moi boas a todos e a todas. Vamos entón a pechar a materia, vamos darlle o último bloque que nos dá tempo, que é o bloque 4, do cal só teremos esta sesión, que é unha sesión moi breve para tratar os paradigmas da educación, e con isto pecharíamos a materia que vos entraría no examen do mes de xaneiro. Recordade que vos puxen unha sesión de repaso o día 23 de decembro que é totalmente optativa. Non vamos a tratar contido novo, non se vai impartir nada novo, simplemente é de repaso, de dúbidas, de aclaracións, daquelas cuestións que vexades que poden suscitar a nosa axuda para o exame. Vai ser unha sesión breve de repaso, a cal acudiredes se queredes, e estaría ben que nos notificarades por medio dos delegados delegadas si queredes que esta sesión se faga. Moi ben, vamos entón a empezar. Este bloque ten que ver co desenvolvemento dos sistemas educativos e a evolución, pero non vamos chegar tanto aos sistemas educativos como a forma de entender o funcionamento de aula. Mirade, onde nos vamos a quedar sobre todo é na primeira das partes, non? Pero bueno, vamos alá. O primeiro dicir, preguntámonos, que é unha teoría? Si falamos de sistemas educativos, falamos de teorías de desenvolvemento, decimos que é unha teoría. Unha teoría é non só algo que nos plantexamos de maneira abstracta, non. Unha teoría ten que ser resultado de investigacións, é dicir, nos establecemos hipótesis, plantexamos un experimento e, dependendo se o experimento se resolve dunha maneira ou doutra, e concretamos as hipótesis, podemos crear unha teoría. Pero sempre ten que existir unha investigación detrás. Despois, tamén podemos ter teorías previas a estes experimentos, que veñan dadas polo marco de pensamento. Onde se dá isto? Pois cando dicimos, eu teño a teoría de que, eu creo que, eu formulo hipótesis. O que intento é ver se a teoría que eu estou plantexando, se o modelo que eu teño na miña cabeza se concreta, se desenvolve, se é acertado. É importante que isto teñades na cabeza. Por que? Porque cando nunha aula de primaria suceda algún feito, pois imaginádevos, hai un alto porcentaxe de suspensos, hai problemas de convivencia, hai cuestións vinculadas ao comportamento, vos podedes plantexar teorías e podedes concretalas. Pero estaría ben que, como mestres e profesionais da educación que sodes, tomedes unha actitude proactiva. Que quere decir isto? Que tedes que, primeiro, ver cales son os motivos que levan a esa situación e despois facer unha intervención. Polo tanto, crear teorías non só é un exercicio intelectual, senón que é algo que temos que facer no día a día, e máis un mestre ou unha mestra non sei que facer. Pensade que non todo está marcado nos grupos aula. Non podemos solucionar sempre da mesma maneira. O que fago un curso, o curso que ven cámbiame as casuísticas e xa non podo aplicar da mesma maneira. Co cal, terei que estar reformulando continuamente a miña forma de dar clase, a miña forma de traballar. Co cal, é moi importante que un mestre ou unha mestra ao mesmo tempo sexa investigador para aplicar mellor a didáctica. Como se construen, entón, estas teorías? Bueno, pois responden, sobre todo, a cuestións biolóxicas, psicolóxicas, sociais e culturais. Non soen ser puramente individual. Unha teoría non é unha experiencia persoal. Unha persoa sola non constitúe teoría.
Habitualmente solen ser de natureza ou social ou convivencial ou ambiental. É dicir, para poder configurar unha teoría tense que reproducir a mesma pauta en diferentes persoas, en diferentes momentos. E aí é cando podemos establecer unha teoría. Unha experiencia individual pode ser unha casualidade, non é unha teoría. Entón, isto temos que telo moi en conta. Para que nos valen as teorías? Para que nos sirve o coñecemento pedagóxico? Pensade que levamos un cuatrimestre falando de función pedagóxica, de pilares da educación, de normas educativas, de centros de aprendizaxe, de motivación intrínseca. Vamos traballando un montón de contidos chegado a este momento que ten que valer para algo. Ten que ter sentido. Que sentido ten? O primeiro é que lle den sentido o que eu estou vendo. O día que cheguedes a un aula de educación primaria, que lle dea sentido o que está sucedendo diante de vos. Que saibades poñerlle nome. Que saibades como conseguir a motivación intrínseca ou extrínseca. Que saibades buscar os centros de aprendizaxe, os centros de interese. Que saibades buscar o que é educación emocional e atender a eso. Por lo menos coñecer o concepto, coñecer de que vai, saber onde indagar, saber onde buscar. Por lo tanto, iluminar as realidades e, por lo tanto, transformalas. Si eu noto que hai algunha situación no aula que non funciona ben ou que funciona moi ben e podo optimizar, debo transformalas e darlle significado. Así, poder interpretar os feitos reais. As teorías non son para traballar e xa está. É dicir, eu vou dar sempre da mesma maneira o mesmo contido, porque en teoría debería de funcionar. Isto non é así. Isto non é así, e menos nas ciencias sociais. En ciencias sociais, no que é o comportamento e a conducta, recordade que temos que centrarnos en cada alumno e cada alumna en particular. Debemos coñecer cada situación para poder adaptar a docencia. E isto vai suceder ano a ano. Ademais, axúdanos a interpretar outras vías da realidade e dar coherencia ás decisións. Cando tomamos unha decisión política, ten que estar sustentada. Unha decisión política non é a que fan os partidos políticos nin os gobernos. Unha decisión política ten que ver coa participación desde o microsistema que é o aula a un sistema máis amplo que é o centro. E tomanse decisións políticas, pois polo menos fomentar a participación, fomentar a democracia dentro do aula, como se relacionan os rapaces e os espazos. E cando tomamos unha decisión política ten que estar sustentada e argumentada. E para iso están as teorías. Así poderemos guiar o noso que facer diario. Así un mestre ou unha mestra, a partir do confirmación de teorías propias ou de outras persoas como as que levamos traballado, pensade que levamos traballado moitas teorías que foron concertadas despois en experimentos que dan lugar a metodoloxías de traballo, ou aprendizaxe experiencial, ou aprendizaxe por proxectos. Pensade todo o que levamos traballado no cuatrimestre. Esta é a vosa maleta de traballar. Entón, cando nos falan dun paradigma, que é isto dun paradigma? Cal é a diferencia entre teorías e paradigmas? Ben, poñovos un pouco esta imaxe, porque o paradigma son as gafas que nos poñemos. Son as formas de pensar. Podíamos facer sinónimo de paradigma a nosa ideoloxía de entender o funcionamento dun aula. Un paradigma é como entendemos que debería ser un aula, a nosa filosofía de traballo. É dicir, a nosa ideoloxía. Hai xente máis estricta, e pois ten que ser así. Hai xente máis flexible, ten que ser así. E a partir da nosa forma de pensar, adaptamos as teorías.
Pensade que a nosa forma de pensar inflúenos en todos os aspectos vitais, pois tamén nos inflúe, obviamente, en como traballamos no aula. Polo tanto, non operan como teorías, senón como filosofías, como ideoloxías, como a maneira propia de pensar. Incluso podemos cambiar de pensamento como podemos cambiar de gafas. Podemos cambiar a forma de ver. Ante diferentes grupos, a nosa ideoloxía pode cambiar. Ou ante un mesmo grupo, a nosa ideoloxía pode cambiar. Conforme pasa o tempo, cambio as gafas. Cambio a maneira de ver. Vade entender mellor cando entremos nos tres paradigmas e os seus modelos. Mirade, ante unha mesma realidade, podemos ver diferentes cousas dependendo de como observemos. Vou vos preguntar, que é o que estades vendo na imaxe central? Que é o que estades vendo nesta imaxe central? Pois haberá quen vexa un saxofonista e haberá quen vexa o rostro dunha rapaza, a cara dunha rapaza. Ningunha das persoas estaría equivocada, pero depende do xeito en que observemos, depende da nosa mirada, depende ao final tamén do noso pensamento. Entón, da forma de mirar unha mesma realidade poden sair diferentes interpretacións que non teñen por que estar erradas. Cales son os paradigmas que influen o feito de pensar e traballar no eido educativo? Ben, temos tres. Un paradigma tecnolóxico, un paradigma hermenéutico, un paradigma sociocrítico. Ollo, e avísovos, ollo, ollo, ollo. O paradigma tecnolóxico é un false friend, é un falso amigo, non ten que ver cas novas tecnoloxías. O paradigma tecnolóxico é unha forma de interpretar a realidade que non ten que ver cas novas tecnoloxías, vale? Porque despois atopamos cousas destas raras. Paradigma hermenéutico e paradigma sociocrítico. Vamos un por un. O paradigma tecnolóxico. A forma de pensar do paradigma tecnolóxico, a nosa ideoloxía, se pensamos así, é que a realidade que pasa nun aula todo ten que ser medible e obxectivable. Todo ten que ter unha cuantificación, todo ten que ter unha nota, unha forma de medir. Os comportamentos teñen que ter unha forma de medir. Os coñecementos teñen que ter unha forma de medir. Todo é cuantificable. Todo é cuantificable e, polo tanto, debemos de ter un control riguroso e estricto do que está pasando no aula. Se eu non teño unha rúbrica, se non teño un instrumento co que poda avaliar todo, eu, se son e me asocio ao paradigma tecnolóxico, tendo a pensar que non estou controlando a situación. Co cal, creemos que todo se basa na filosofía empirista, o que se chama o coñecemento nomolóxico, o que é a causa e efecto. Eu fago ou imparto un contido e ten que ter un efecto. E ao mesmo tempo toda causa, todo comportamento ten que ter un efecto. Todo o que eu imparta ten que ser demostrable, ten que ser cuantificable, ten que ser medible. Teño que ter o control absoluto do aula. Repito, teño que ter o control absoluto do aula, si son do paradigma tecnolóxico. O profesor, a profesora, é quen exerce o control e todo ten que estar sometido a procedimentos técnicos e racionais. Todo ten que estar sometido a probas, a avaliacións, a medicións. Isto sonanos bastante. Por que? Porque dos que máis aplica. Cal é o papel do profesor, da profesora neste paradigma? Isto é importante. Cal é o papel do profesor e a profesora neste paradigma? Control absoluto do alumnado. Control absoluto do alumnado. O profesor é o que exerce o poder no aula. E o alumnado simplemente ten que rendir contas ante o profesorado.
Existe unhas normas a cumplir moi rígidas, un control de resultados moi rígido, que o profesor somete o alumnado a este proceso. O paradigma hermenéutico ou interpretativo simbólico. Aquí xa cambia un pouquiño. Daqui, un mestre, unha mestra, o que vai a tratar é de entender, de comprender as relacións e as interaccións que hai no aula. Se un mestre sabe detectar quen son os líderes, quen son a xente que está sometida, quen está máis aillado, cales son os círculos de aprendizaxe, como son os comportamentos, cales son as redes que tece entre o seu alumnado, podrá incidir sobre elas. E podrá aproveitar eso no seu beneficio. No seu beneficio que ao final é o do alumnado, é dicir, no beneficio da aprendizaxe. Pero a comprensión humana, é dicir, entender a parte emocional do alumnado, chegar a entendernos co alumnado, comprender as súas situacións, vai ter moito que ver co funcionamento da clase. Non ten por que ser todo medible, non ten por que ser todo obxectivable como no tecnolóxico. Aquí o que nos interesa é poder comprender os comportamentos individuais e ao mesmo tempo entender as relacións grupais. Por eso, neste paradigma, se eu son un mestre deste paradigma, doulle moita importancia á creatividade, a inventar, o descubrimento, a saber interpretar e relacionar, a establecer relacións de coñecemento e efectos. Entón, que diferencia hai entre este paradigma e o tecnolóxico? No tecnolóxico, o profesor exerce un control total do que sucede no aula, o profesor a profesora, o alumnado está totalmente sometido e simplemente ten que rendir contas ante ese proceso de cuantificación, e no paradigma hermenéutico non sucede así. O profesorado e o alumnado están nun nivel parello e terán que entenderse. O profesorado terá que entender os círculos de aprendizaxe, terá que entender os círculos de relación, terá que entender as formas de pensar e como entenden os seus alumnos a realidade para conectar iso co coñecemento. Despois temos o paradigma sociocrítico. O paradigma sociocrítico é sinónimo de compromiso político, de participación. É sinónimo de compromiso político, de participación. Polo tanto, que sucede neste paradigma? Neste paradigma, o que se intenta é que o alumnado exerza a maior participación posible no aula. Hai unha capacidade de compromiso co seu proceso de aprendizaxe, hai unha maior asunción individual do proceso de ensino-aprendizaxe, e o alumnado pode decidir. O alumnado pode decidir o que quere aprender, podemos chegar a acordos de aula, podemos coordinarnos nos procesos. Entendemos que entre a educación social, o vínculo ca comunidade é moito máis posible neste paradigma, co cal entendemos a clase como unha práctica política, onde faremos debates, onde traballaremos contidos de noticias, onde faremos críticas e posicionarémonos, onde faremos valoracións. Neste paradigma, o mestre cede o seu poder ao alumnado. O alumnado pasa a ter máis poder que o mestre. O alumnado e o grupo é o que importa. O alumnado pasa a decidir en asamblea ou en comisións ou individualmente un pouco o seu proceso de aprendizaxe. Vedes que pasamos nun paradigma tecnolóxico onde o profesor exerce todo o control sobre o aula e os procesos, o alumnado está sometido. Un paradigma hermenéutico onde o profesor o que fai é interpretar a realidade, están ao mesmo nivel, profesor e alumno, interpretamos a realidade, interésanos a forma de interactuar entre o alumnado, as súas vivencias, as súas emocións, para poder conectar eso con aprendizaxes, e estamos e debatimos e establecemos acordos. En este paradigma, o profesor, a profesora, cede o seu protagonismo, cede
ese control que decíamos no tecnolóxico, as decisións do grupo. O grupo a aula, o grupo a aula, o poder do alumnado é o que importa. A participación é o que importa. Vedes que son tres formas, tres filosofías de entender a educación, tres formas de pensar. E dicides vos, vale, pero é que eu non me caso con ningún. Realmente, hai algún que me pode valer en algún momento, dependendo se o grupo me responde ou non, se hai grupos con peores comportamentos ou non, onde o profesor pois terá que adaptarse, ou pode dar máis capacidade de decisión. Ben, isto é así. Realmente, os paradigmas están aí porque foron investigados ao longo da historia, estableceuse que existen estes tres modelos de ensino onde hai profesores e profesoras que traballan así, pero o normal sería establecer un diálogo paradigmático. Que quere dicir isto? Non quere dicir todos os paradigmas son buenos. Todos os paradigmas tienen cosas buenas. Non, non é iso. Hai cousas do paradigma hermenéutico que non son boas, hai cousas do paradigma tecnolóxico que non son boas, hai cousas do paradigma sociocrítico que non son boas, e outras sí. O que se trata é ver que podo utilizar eu do paradigma tecnolóxico, do hermenéutico, do sociocrítico, que me axuda máis en cada situación, como adapto eu un contexto de aula para cada situación, que metodoloxías son mellores para o meu grupo. Ao final, o diálogo é entre os paradigmas e o propio mestre e a propia mestra, a súa forma de pensar. Ao final, non supón eso de reconciliar. Supón establecer unha educación en comunión ca sociedade. Por iso, fora deste pluralismo teórico, o que estamos falando é de unha pedagogía social. O que estamos buscando é que o coñecemento que levemos ás aulas teña conexión co que está pasando fora. Teña conexión coa educación das familias, teña conexión cos feitos que están sucedendo na realidade nese momento, teña conexión co ambiente no que se están criando eses nenos e nenas. Estamos falando de pedagogía social, estamos falando de conexión comunitaria, estamos falando, en definitiva, de construir identidades e de construir comunidades. Por iso, que os paradigmas teñen que estar ao servizo dos mestres e das mestras, non ser simples ideoloxías rigurosas como dogmas. Teñen que estar ao servizo de, inda que sean formas de pensar, o que podemos é coller o que máis me interesa de cada un deles para poder leválo á aula. E habrá momentos que teremos que asumir diferentes roles. E hai momentos para establecer esas teorías das que falamos inicialmente. Ben, con isto pechamos esta materia que é Teoría e Historia da Educación neste curso tan raro como está sendo 2020-2021 para vós, para nós, que, bueno, fomos resolvendo como fomos podendo nestas sesións expositivas. Antes de rematar, recordade que vos subín unha sesión interactiva que dá peche a materia. A sesión interactiva ten que ver con este bloque, co bloque 4. E só vos pido unha cousa moi sinxela, que é que me digades cal é o papel do profesor e da profesora en cada un dos paradigmas, e cal é o papel do alumno e da alumna en cada un dos paradigmas dos que falamos. Simplemente que fagades unha síntesis de cal é o papel que debe asumir o papel o rol que debe asumir un profesor ou unha profesora en cada paradigma e o papel de cada alumno ou alumna en cada paradigma. Fúmolo resumindo neste vídeo, pero creo que o concretedes nunha interactiva. Nada máis, despídome, agardo que todo vos vaya ben, que estedes ben vos e as vosas familias. Para calquera cuestión estou a voso dispor, tanto no mail como en calquera das plataformas das que facemos uso todos e todas, pois incluso tamén as redes sociais. Estou ao voso completo dispor, agora e sempre. Un saúdo, unha aperta e adiante.